Este venres abrirá a programación do Novembro Cultural coa obra sobre saúde mental Esas cousas maravillosas na Casa da Cultura a partir das 9 da noite. O sábado darán comezo as visitas teatralizadas no Pazo de Goiáns, cunha viaxe ao pasado que suporá a primeira das actividades a celebrar nesta contorna ao longo da xornada. Unhas visitas moi humorísticas que nos trasladan a unha certa época do Pazo, que nos mostran pois todo o entorno, nos fala do entorno dunha maneira pois simpática, agradable, que nos fai participar incluso dentro da visita. Animo a todos os veciños, esta é a primeira que imos a facer para o público, vai haber máis. Eso ás 5:30. Despois seguimos no Pazo e ás 7:30 temos a presentación dun libro de poemarios de Xosé Iglesias, que fai ou colaboramos ca Unión de Muchachas. E despois ás 8:30, temos a presentación do libro Abril. Esta é unha veciña nosa, como non, outra rapaza, outra chica, Marta, que, bueno, pois unha nova escritora do noso concello. O día 11 os boirenses teñen unha nova cita teatral coa obra As que limpan, mentres que o sábado día 12 celebrarase o tradicional magosto de Xil Barbeira na Praza da Terceira Idade a partir das 5 da tarde. Entre o 10 e o 21 de novembro desenvolverase a Mostra Escolar de Teatro, que este ano incorpora tamén os institutos de secundaria. O día 18 a representación teatral dos venres na Casa da Cultura correrá a cargo da soprano Esperanza Mara. O sábado 19 conmemorarase o Día da Música coa merecida homenaxe ao director da Banda de Música de Boiro. Ese día vamos a ter homenaxe no Centro Social de Boiro. Vamos a dedicar os concertos que hai ese día, vamos a dedicar un pequeno homenaxe a alguén que foi moi significativo na creación da banda de música do noso concello. Teremos actividade toda a tarde no Centro Social de Boiro, con moito cariño para o mestre Boga. O 25 de novembro, Talía Teatro pechará o Novembro Cultural con Boa Boa.